Eu temos conosco o candidato do Partido Socialista á Alcaldía de Muxía e tamén a alcalde durante esta última legislatura. Iago Toba, moi boas. Hola, boas a todos e a todas. Como estás levando a campaña? Está indo todo como ti calculabas ou houve alguna sorpresa? Bueno, pues a verdad que por ahora estou moi contento de como está desarrollando a campaña, de como estamos traballando con un equipo que evidentemente fora elegido para facer un bo traballo, facer unha boa labor, e sobre todo transmitirlle aos veciños e ás veciñas que idea temos de traballar por Muxía, non? Cal é a nosa forma de traballar por Muxía? Unha parte xa a viron, porque bueno, durante estes 4 anos viron como compromiso de dúas personas como Javier e como Laia, xunto con mi hijo, pois quixemos sacar adiante e sacamos proxectos históricamente demandados. Agora súmase unha serie de equipo, un equipo renovado, un equipo xove, un equipo preparado, formado, que está demostrando día a día durante esta campaña que vimos a facer historia na política de Muxía, porque despois de bueno, pues, das digamos que traicións que vivimos e despois das situacións trágicas que vivimos, pois hai un partido, hai un equipo, hai proxectos, hai sobre todo valores e hai dignidade que moitas veces na política pois nos olvidamos. Como resumirías, se algún veciño de Muxía che pregunta que fixeches durante estes 4 anos, ti como resumirías un pouco que balance farías así a grosso modo? Pois mira, nos fixemos unha revista para esta campaña que intenta explicar todo. Se explica en 3 fases. Non, a primeira, que pasou durante este tempo para que un equipo que foi, digamos que, encargado, o que a confianza se encargou gobernar con unha maioría absoluta, que de repente se vira con 3, es decir, unha parte vai explicado eso, e así os fajo nos encuentros veciñales. Casi todo o mundo xa sabe por que pasou eso, casi todo o mundo sabe a intrahistoria, porque émos populi, porque era unha evidencia, porque o fixeron así. Despois hai unha segunda parte que é a dos feitos, es decir, a dos feitos tamén salen na revista, pero son feitos objetivos, non son en ningún momento subjetivos de se che justo ou non che justo, es decir, son objetivos, están aí esas grandes logros, está aí esa agua de Xuxo que xa está na primeira parte ejecutada, que temos unha segunda fase preparada, bueno, temos unha segunda e terceira fase, pero unha segunda fase que xa quiso ir a pleno, que le ven a pleno, pero que non se pudo celebrar, porque, novamente, ese pacto do que falaba antes, desa oposición pues, despiadada cos veciños, pues, fixo que non se pudera celebrar, porque se puseron de acuerdo para non vir, para deixar de ejercer como concejales incluso antes de que acabara a legislatura, que é algo inaudito, non? Pero bueno, os feitos están aí, por tanto, as obras que fixemos, tanto a Agua de Xuxo como a propia guardería, non sin querer tamén embarrar eso, porque a oposición, ao ver que conseguimos cousas, ao ver que somos capaces de gestionar, de levar adiante grandes proxectos, pois o que intenta é desprestigiar o que está feito. Si, no caso da guardería, por exemplo, din que non se pode abrir porque non cumple a normativa. É unha cousa simpática porque quen vigila a normativa é a Xunta, é quen nos dá os planos da guardería é a Xunta. Por tanto, pareceríame dunha incompetencia absoluta que a Xunta pues, non fixera os seus propios planos ben para pasar os seus propios estudios. Non, para nada. Eu confío na Xunta, decir, son ademais un alcalde que creo que o interés maior é traer beneficios aos meus veciños e veciñas, ben se xa con melloras en infraestructuras ou ben se xa con melloras en servicios. Si teño que pactar, eu neste caso, si teño que pactar, si teño que traballar, si teño que reunirme con calquera administración, estea gobernada polo color político que estea, Iago sempre vai estar aí como alcalde, non? Por tanto, esta relación que teño, por exemplo, coa Xunta, permíteme que o único requisito que lle falta para abrir a guardería é que poña a Xunta a súa parte, que é a dos muebles. Eu confío que vai a ser así. E, por tanto, se eu confío que vai a ser así, pois a Xunta lle sorprende que a súa candidata
pois este desprestigiando o seu traballo, non? Por eso saliron a desmentir e todo eso. Esas obras que lle estaba comentando, son unha realidade que están á vista de todos, non? Están á vista de como a carretera de leis hai unha primeira fase ejecutada e outra xa adjudicada. Estamos vendo como o asuntos sociales a partida subiu un 500%, se son realidades, que nas ve esa 500% que é numérico, que non é unha obra? Ve o usuario final, esa persona maior, esa persona dependiente que ten ao seu cuidado, para o seu cuidado, pois a unhas traballadoras e uns traballadores que os están mimando como se tuveran a familia propiamente na casa. E iso rebunda, esa subida do 500% dos asuntos sociales, rebunda precisamente en esa calidad, en a calidad das traballadoras, na súa calidad de traballo, digamos, de condicións laborales. Esas son cousas tangibles, esas son cousas que o fixo un goberno de tres personas. É triste decilo, pero é para mí un orgullo. Ahora, que lle pido ao xente, pido yo ao xente para desarrollar a terceira fase do que me preguntabas, a terceira fase que é o que queremos facer, a donde vamos a ir, pois é o que lle pido ao xente é un favor, pido yo un único favor a cambio de todos estes traballos durante todos estes anos, e a cambio de todos estes esforzos para superar as presións, os chantajes, as intimidacións de algúns algunhas persoas de algún sector que consideraba que, bueno, que nós aí, nós os tres molestábamos por algún motivo, pois a xente ten a oportunidade con unha papeleta de decidir pois que quere, que tipo de muxía quere, se quere unha muxía libre ou quere unha muxía de pacto donde son títeres de dúas ou tres persoas. Se quere unha muxía donde non se presiona para ir a votar, porque queremos que se vote en libertad, ou quere unha muxía na que a sumisión sea casi a maniobra fundamental da oposición. É dicir, muxía decide moitas cousas en estas eleccións. Nestas eleccións non son como as outras que se sucederon hasta ahora. Ahora, a xente con esa papeleta pode elegir non só que tipo de goberno quere, non só que tipos de obras queren, sino que tipo de valores queren para o seu municipio. Nos demostramos durante estes 4 anos que non se nos chantajea, que non entramos a ningún tipo de negocio oscuro, que non entramos en ningún tipo de, digamos que, de chantaje de valores. E, por tanto, esa demostración nós queremos que se vexa pues, un pouco recompensado no apoio da xente. É verdad, é que a sensación é boa. A sensación é boa, pero como en todas as eleccións, un non pode baixar a guardia en ningún momento, porque o que intentamos transmitir é que estamos aquí, que necesitamos o seu apoio, pero que necesitamos un apoio mayoritario, porque no caso de que non teñamos un apoio mayoritario, sabemos que o pacto está firmado, existe, e que a oposición se xuntará para tirarnos abaixo. Ti insistes moito e tes moi claro, aínda que se presentan 4 forzas, para ti só hai 2 opcións, ou ti ou o resto. Absolutamente. Pero ademais é algo constatable. É dicir, aínda que os restantes candidatos que entre pavor ao falar de pacto, xa é un dos síntomas de que existe un pacto, porque eu podría falar de pactos libremente. Ademais, fun o primeiro que falan de pacto, neste caso de non pacto. Eu dixen que os votos dos meus veciños, os votos dos veciños que confían en nós, ese voto non vai ser nin traficado, nin vai ser utilizado para conseguir absolutamente nada. Vai ser únicamente para facer alcalde a Iago Toba e ao seu equipo. Únicamente o voto da persona que confía en nós vai ser únicamente para ese destino, e, por tanto, para desarrollar o noso programa electoral. Ahora, a pregunta que eu lancei no meu primer acto político desta campaña, estábamos además en pre-campaña, cando me presentan como candidato, a pregunta que lancean a oposición a día de hoxe, faltando apenas unha semana para que se celebren as eleccións, non tuveron a valentía de contestar, nin de contestar os seus veciños. Oye, vos ides a facer pacto? Vos ides a facer pacto, posto que algún dos candidatos, incluso, na súa presentación, chegaron a dicir que, bueno, que quedar terceiros non era un mal resultado. Hombre, non é un mal resultado, se o que se pretende é despois traficar con esos votos, pois vender os votos e as voluntades da xente.
Claro, para eso non é un mal resultado, pero para min é un malísimo resultado. Eu que quero é ser primeira forza e, ademais, se pode ser con maioría, mellor, porque para ofrecer os veciños o que están agora mesmo prometendo e comprometendo. Por tanto, o pacto entre os veciños, pois, cando din, non é que nós temos un pacto de veciños, sabe, como frase feita, está ben, como titular, pois, é pasable, pero como realidad, non é nin sequera admisible. Pacto cos veciños absolutamente temos todo desde o punto momento en que nos presentamos, non? Entonces, que quero? Quero que se pare, que se deteña a analizar cal é a situación de cada partido, quero que vexa que objetivos trae, si no caso de que queden na oposición, estas persoas van a seguir na oposición. Liderando a oposición ou facendo o seu traballo de oposición ou van a facer o que fixeron ata agora que foi pues, intentar obstaculizar o traballo dun goberno. Si quedan, van a intentar aguantar e intentar facer o seu traballo de oposición ou van a dimitir en cascada para escapar, porque bueno, o partido independiente que además se acaba de presentar agora a golpe de improvisación, pues claro, non sabemos moi ben como pode reaccionar, porque, entre outras cousas, é un dos que non di que tipo de pacto queren. Están pendientes dese pacto. E o problema é que non se dan conta que os veciños e as veciñas xa saben que hai un pacto. Por tanto, esa realidad que como dixen ao principio, é constatable, é dicir, porque así o están transmitindo, é tan constatable como quen está detrás de toda esa maniobra. Pois os veciños fan as súas cábalas e os veciños agora mesmo con a campaña electoral pois están sendo conscientes de que non hai solidez en ninguna das outras candidaturas. Hai unha candidatura que acaba de ser de improvisación co único objetivo de a ver se se xunta con outros e lle dan os números para intentar sacarnos de diante sin ningún proxecto máis que o da semilla do odio, se o odio hacia este goberno, pero despois non hai nada contundente detrás, non hai ningún feito contundente detrás, nin sequera feitos. Será a oposición realmente como tal, como BNG ou como o Partido Popular, xa demostrou que é capaz de unirse para tirar abaixo algo, non para construir, sino para tirar abaixo algo. Tanto esa realidade que se ve agora, por moito que a queran negar, porque haxa unha campaña electoral, pois a xente non é parva, a xente non é tonta. Xente valora non só o que está pasando nesta semana, valora o que estuvo pasando durante todos estes 4 anos. E aí é onde nós nos comprometemos a seguir traballando no mesmo ritmo, pero que, cunha diferencia, a diferencia de que se nos volven a dar confianza e nos dan unha confianza con maioría, pois nós vamos utilizar esa maioría para construir, non para destruir. Para construir, para sacar as obras adiante sin dificultades, para sacar un plan de mantenimiento sin dificultades, para luchar por un centro de día, luchar por un centro de día que ten que poñer a Xunta sin dificultades, para intentar facer plans de empleo sin dificultades, sí, para demostrar en definitiva todo o que quixemos demostrar durante esta legislatura, que estuvamos demostrando esta legislatura, pero sin dificultades. Sí, eso é o que intentamos transmitir a xente, e ademais estou moi contento porque a xente está captando perfectamente o mensaje que nós estamos enviando. Iago, para ti, ¿cales serían os asuntos prioritarios para Muxía para unha nova legislatura? Bueno, en primer lugar, recuperar a normalidade administrativa e política. Es decir, a xente non pode estar rehén do que faja unha oposición simplemente porque haxa unha serie de persoas que renuncien á súa, digamos que, ideoloxía, que renuncien ao seu compromiso, que renuncien á súa responsabilidade, como foron os non escritos, incluso unha responsabilidade de ausencia. Es decir, hai dúas concejalas que se ausentaron durante todos estes anos e nin sequera deixaron a súa acta ou non deixaron que os seguintes compañeros tuveran unha representación e fixeran o que os veciños querían que fixeran, que era traballar, non ausentarse, senón traballar. Pues, desde o punto momento en que iso é unha realidade, pois pues, é un momento de unha anomalía democrática. A xente de Muxía ten que elegir entre 11 representantes que forman o arco
político do Pleno de Muxía, que é onde se deciden as cousas. Por tanto, a esta anomalía xa é, desde o punto momento en que dous están ausentes, e, por tanto, ese pleno se ve alterado en canto á forma de traballar, en canto ao resultado. Por que? Porque quedaron con 9 representantes dos veciños. Iso é un roubo á democracia, iso é un atraco á democracia, é un atraco aos dereitos dos veciños. Por tanto, recuperar esa normalidade, se nos dá a xente a maioría absoluta, iso xa lle garantizo eu que vai a pasar. Despois están os retos, como dixen antes, que desta legislatura non podemos sacar por culpa dese obstrucción da línea de traballo que tuvo a oposición, pois esas cousas que non se puderon sacar adiante por esos obstáculos, pois intentar sacalos mínimo, son capaces de poñer plazos, mínimo na primeira parte da legislatura, nos primeiros 2 anos, tería que sacar todos esos proxectos que pararon, todos esos proxectos que eles roubaron aos veciños e veciñas, pois eso tería que salir no primeiro tramo de legislatura. E despois, pois, entrarse en temas fundamentales. Un deles, é do que teño muitísima gana, é o do plan de mantenimiento. Non, eu quero, creo que Muxía ten unha infraestructura que en día a día estamos mellorando, unha infraestructura ben sea de estradas, ben sea de, bueno, pues de edificios públicos que hai que arreglar. Eu creo que estamos en esa línea, demostramos estar con feitos tamén estar en esa línea, como se arreglan escuelas unitarias, como se arreglan estradas, como se arreglan edificios que estaban en desuso e as convertimos en auténticos referentes culturales, como poda ser o edificio da Camposa, con a sala da Camposa, onde todos os prestigiosos artistas queren expoñer aí. É ser, algo que se estuvo facendo ben en esa reforma de edificios que antes eran auténticos basureiros. Pois seguir en esa línea, vale. Unha vez se faja eso, o mantenimiento, as pequenas cousas, o pequeno detalle do día a día, creo que é unha das cousas que nos impediron moito facer con eses obstáculos. Por exemplo, a cuadrilla que quería crear para a limpeza de cunetas e de vías, además os desbroses de camiños, pois esa cuadrilla formala e forjala, é que fora ademais un referente comarcal de como se traballa conxuntamente entre varios operarios e entre varias maquinarias, non? Para ter as nosas vías e as nosas pistas un estado óptimo. Esas cousas que é tan sencilla como comprar unha pala ou comprar un brazo desbrozador ou comprar unhas maquinarias específicas para o arreglo de pistas, pois eso pois non foi posible, pois por culpa de que a oposición votou en contra. E, ademais, é dicir, non é un acto de fe que teña que o veciño creerme a min. Están os vídeos de todos os plenos retransmitidos en directo, están gardados e ao acceso de cada un dos veciños. Por tanto, isto que vos están dicindo aquí o poden comprobar pois mirando os vídeos de cada pleno, non? Como pleno a pleno se iba tirando todo iso abaixo. Bueno, pois, durante a próxima legislatura o que quere é asentar a base do que quixen facer nesta é que quede asentada como método de traballo diario para que Muxía pois teña unhas mellores condicións e para que Muxía teña, que en definitiva, o que quere un político a nivel local, que os seus veciños e as súas veciñas teñan unha calidad de vida mellor e un pueblo en mellores condicións. Pois a ver o que acontece o 28 de maio. Iago Toba, moitas gracias. Gostaríame rematar pois coa pregunta que fago a todos os convidados, aínda que xa creo que a explicación foi ampla, pero gustaríame que deixares unha última mensaxe para ese muxián ou esa muxiana que escoita esta entrevista. Pues fácil, están repetindo en todos os mítines, en cuantos veciñales, e ademais está causando sorpresa. Eu estou, evidentemente, pedindo apoio hacia a miña candidatura, hacia o meu equipo, hacia o meu proxecto. Pero o que máis estou reclamando, o que máis estou reclamando é que aos veciños en esta situación que tiveron que vivir durante estes 4 anos, o que máis estou reclamando é que oigan a todo mundo, que oigan a todas as opcións políticas, que reflexionen, que analicen hasta o detalle, que vexan o que pasou durante estes 4 anos, e, sobre todo, que voten en libertad. É dicir, que voten sin ter ningún tipo de presión, ningún tipo de chamada de algún individuo que no seu momento tuvo certo poder
é que agora intenta recuperalo. Non, que nadie teña medo a nada. Estamos nunha sociedade libre, libre para pensar e para opinar. Por tanto, eu que lle pido a xente que vai a votar, que vote a opción política, que queira, que eu creo que a mellor é a nosa, pero sobre todo que vai a votar libremente, que vai a votar pensando en que a súa papeleta é a mellor opción para o seu pueblo. Eu, o que lle digo a xente, é que fagan ese esfuerzo de levantarse ese día para exercer un dereito que moita xente tuvo que perder o máis valioso da súa vida, que é a propia vida, para que nós hoxe poderemos votar en libertad. E agora son tempos nos que non poden volver o caciquismo a un pueblo porque a uns poucos lle interese que este goberno desaparezca, non? Por tanto, eu que lle pido a esa xente que me está escuitando ahora mismo é que salga a votar, que o faje libremente e que disfrute cando está votando, porque está facendo un gran traballo para a súa familia, para o seu fillo, para a súa neta, para o seu pai, para a súa nai, para o seu abuelo, que faja que esa papeleta se convirta en algo bo para o seu concello, non? É iso que lle pido. Sobre todo, evidentemente, salíndome do guión de pedir o voto precisamente para nós, que iso xa é unha evidencia, non? Pero, sobre todo, que vai a votar e que vote en libertad. Iago Toba, moitas gracias e moita sorte. Moitísimas gracias a vos e gracias, xa sendo unha entrevista de final de legislatura, esperemos que poda volver a falar, si pode ser como alcalde mellor, pero en calquera das oportunidades, dar vos as gracias aos vosos medios de comunicación por estar seguindo a vida e a actualidade muxiana e poder transmitirlle aos vosos lectores, aos vosos ointes, pois toda a realidade que sufriu Muxía durante este tempo, que con súas cousas boas e as súas cousas malas, pois o recolledes con gran profesionalidade. Por tanto, vai ao meu agradecemento personal e político como alcalde, así ao vosso medio. Moitas gracias, Iago. Gracias a vos.